Concluyo, y ahora ya sí definitivamente a propósito de esto, con un mensaje. Hay unos diálogos que se hicieron hipotéticos entre Rousseau y Maquiavelo. Es un libro pequeño, os lo aconsejo, que lo escribió Martín Seco. Y entonces Rousseau defendía, como bien sabéis, la soberanía popular, el poder del pueblo, de la democracia, de la organización de la gente, ¿no? Y Maquiavelo defendía el poder económico, del dinero y del capital. Y al final, cuando ya Maquiavelo se cabrea mucho con las teorías que le está haciendo democrática a Rousseau, le dice Maquiavelo: mira, la gente va a pensar lo que yo quiera que piense, porque va a leer lo que yo quiera que lea. Y después va a escuchar lo que yo quiera que escuche, y cuando vaya a votar, va a votar lo que yo quiera que vote. Yo vengo de un hotel esta mañana y he mirado qué periódicos había encima de la mesa. Y estaba en el ABC. Estaba La Razón, con todo respeto a los trabajadores de esos medios de comunicación, que los trabajadores me merecen todo respeto. Y también El Mundo, no había más. No estaba El Público, que yo le suelo comprar una vez, no estaba El País, que algunos le solemos comprar, es decir, no había pluralismo en ese hotel desde el punto de vista informativo. Maquiavelo llevó ahí los periódicos que decían: para que la gente lea lo que yo quiero que lea, para que piense lo que yo quiero que piense y para que vote lo que yo quiera que vote. Y nosotros tenemos que vencer a ese poder de Maquiavelo y le tenemos que dar la razón a Rousseau en ese puerta a puerta, en ese trabajo concreto con la gente que sufre, que nos entienda, y de esa única manera podemos conseguir crecer, desarrollarnos y tener un poder político en este país para que nos hagan más políticas en beneficio de los ricos y de los poderosos y se hagan políticas de reparto de la riqueza, porque, por cierto, la riqueza la producimos la inmensa mayoría de la clase trabajadora de nuestro país. Damos a benvida e a palabra ao secretario xeral do Sindicato Nacional de Comisións Obreras, José Manuel Sánchez Avión. Buenos días a todos e a todas. En primeiro lugar, quero transmitirvos un saúdo no meu nome, no nome da Comisión Executiva do Sindicato Nacional de Comisións Obreras de Galicia, a todos e a todas as delegadas a esta asamblea. Queremos agradecervos a oportunidade que nos dades de dirixirvos a vos na apertura desta asamblea. Compañeiros, compañeiras, amigos e amigas, celebrades esta asamblea nun momento difícil, un momento marcado por unha crise económica que está afectando as capas máis sensibles da sociedade, os traballadores e as traballadoras. A situación de crise económica que estamos sufrindo tampouco é unha crise calquera. É unha crise global, como global é o sistema financeiro que a provoca. A carencia de reglas predicadas polo capitalismo máis salvaxe e coa expresión política nos chamados neocon están na orixe dunha crise que abrangue xa a todos os países e a todos os sectores da produción. Os anos de crecemento económico só serviron para engordar as carteiras dos especuladores que, aproveitando as fendas dun proceso de globalización salvaxe, apalancaron recursos sen escrúpulo. As consecuencias non poden ser máis dramáticas: máis paro, máis pobreza e unhas cotas de desigualdade absolutamente impropias do século no que vivimos, do século XXI. Para colmo de descaro de xeneración moral, os que nos levaron a crisis queren agora que todos os cidadáns a través dos estados sexan os paganos da desfeita que eles provocaron. Esta crisis está evidenciando a quebra moral dun sistema que pretende justificar moralmente o enriquecemento sen medida duns poucos en prexuicio da maioría da poboación. A crise amenaza con profundizar as súas drásticas consecuencias económicas e sociais. O incremento do desemprego únense á amenaza do debilitamento da cohesión social e o risco da perda real da capacidade adquisitiva das familias. Non me vou enrollar excesivamente neste. Eu asumo, fago meu o análisis e o pronóstico que facía o compañeiro Callo Lara, creo que ademais de maneira moi rigurosa e moi certeira. Tamén, en gran medida, asumimos e vamos a facer nosas e vamos a potenciar e a favorecer as propostas que el desenvolvía aquí.
En Galicia, os efectos e a incidencia da crise económica está actuando tamén con contundencia. Xa neste ano 2009, tanto no crecemento económico como nas relacións laborais, con un crecente desemprego e contracción da ocupación. Perderon en Galicia neste último ano máis de 53.000 empregos e o desemprego achégase xa a tasas preto do 13%. Taxa non registrada en Galicia desde o ano 2004. Hai, na actualidade, os últimos datos facilitados onte, na actualidade en Galicia máis de 200.000 traballadores e traballadoras en situación de desemprego. O sistema productivo imperante en Galicia, claramente especulativo, que requería mão de obra de moi baixa cualificación e con un baixo nivel de investigación e desenvolvemento e innovación tecnolóxica, viu precisamente na construción e na industria como se disparaban as cifras de desemprego. Galicia, no ano 2009, está inmersa en unha espiral de expedientes de regulación de empleo e conxelación salariais. As cifras de traballadores afectados por eles, expedientes de regulación de empleo, son xa, están nos niveles máximos en 14.000 traballadores e traballadoras afectadas, cando no mesmo período do ano anterior foron de 1.005 traballadores. Os fogares galegos tamén están a sofrer con contundencia os efectos da crise. Temos preto de 70.000 parados e paradas galegos sin ningún tipo de cobertura. Cada vez medra máis o número de familias na que todos os seus membros activos están desempregados, acadando xa, neste momento, un 5%. É a nosa obriga, a do conxunto da esquerda, da que Comisións forma, sen ningún tipo de duda parte, explicar isto, que isto é unha consecuencia do modelo económico imperante da economía de mercado. É obrigación do conxunto da esquerda expoñer unha alternativa a este modelo. Unha alternativa á conxuntura actual para paliar os efectos da crise sobre os traballadores, pero tamén unha alternativa estratégica para evitar que esta situación se reproduzca no futuro. Unha alternativa que pasa necesariamente por un cambio do modelo de crecemento, un cambio do modelo productivo. O modelo actual non nos serve. Xera incerteza, xera pobreza, xera desigualdade e xera desprotección social. É necesario avanzar cara a un cambio de modelo político, económico e social no noso país, no que todos os recursos, todos os esforzos teñen unha única prioridade, que é a do benestar da maioría social, da maioría dos cidadáns, dos traballadores e das traballadoras. Un modelo que se basee nun emprego de calidade estable e con dereitos, e con uns servicios públicos de calidade universalizados e buscando sempre de forma permanente a súa mellora e ampliación. E, en definitiva, un modelo baseado nun desenvolvemento sustentable no ambiental, no social e no económico para garantir os recursos e benestar ás nosas xeracións futuras. E témolo que facer sumando o esforzo das organizacións que aspiramos a representar aos traballadores nas empresas, nas institucións e na sociedade. Como decía Carlos Lara, o vindeiro 7 de outubro, millóns de traballadores e traballadoras en todo o mundo están chamados a mobilizarse seguindo o chamamento da Confederación Sindical Internacional e as organizacións que a integran, entre eles a Confederación Europea de Sindicatos, das cales, como sabedes, Comisións Obreiras, formamos parte. O principal obxectivo desta movilización é reclamar en todo o mundo e para todo o mundo, diante dos gobernos, das institucións multilaterais e das organizacións empresariais, o traballo decente. Este concepto define aquel emprego que permite vivir con dignidade, que dá acceso á protección social básica e no cal se respectan os dereitos fundamentais dos traballadores e das traballadoras nos términos acordados pola OIT, a Organización Internacional do Traballo, no ano 1991. En Galicia e en España tamén nos mobilizaremos o 7 de outubro. Ás 7:30 da tarde da Alameda, o próximo día 7, sairá unha manifestación convocada conjuntamente por Comisións e UGT para desbloquear tamén en España e en Galicia a negociación colectiva en moitos sectores e empresas e para restaurar un diálogo social que afronte con rigor a nosa crisis de emprego e o necesario cambio do modelo productivo. Compañeiros e compañeiras, neste camiño de loita e mobilización estamos certos de que contaremos co apoio e compromiso activo de todos os homens e mulleres de Esquerda Unida. Moito ánimo e que teñades unha boa e frutífera asamblea. Moito ánimo.